casa. E tamén nos acompaña Rafael Cuiña, exalcalde de Lalín e hoxe xefe da oposición. Gracias aos dous por achegarvos hasta aquí, porque para nós é fundamental o apoio de todos, porque o proxecto é un proxecto comarcal, é un proxecto para todos. Tamén quería disculpar a presencia hoxe aquí do voceiro Paco Vilariño, do Bloque Nacionalista Galego, que disculpou a súa presencia por temas de traballo. Sin máis, Uxío, eu deixo aquí xa o micro. Ben, bo día a todos e a todas. Eu redundar un poquinho para empezar esta pequena intervención miña que me dan aquí para agradecer a todas esas persoas que Toña acaba de nomear que estades aquí hoxe presentes. Empezo por... Non se escoita ben. A ver, ahora? Non. Sí? Hola? Sí. Bueno, decía que en nome do Instituto agradecer a presenza de todos os representantes dos partidos políticos de Lalín, por suposto, e, se me permitides tamén, estas dúas persoas que teño hoxe comigo na mesa, a Paz, a persona que está moi ben sellado ao centro a través das colaboracións que facemos con ele neste momento, a Xosé Luís Mira, o secretario xeral da Consellería, unha persoa que en máis ocasións e fai anos xa tuvemos certas conexións precisamente nestes asuntos de xornadas de orientación laboral e, por suposto, a todo o alumnado que estades aí que se presente e que vedes un esforzo tamén por asistir a estas xornadas. Ben, cando antes estaba falando con Xosé Luís, recordamos un pouco aquelas xornadas que se fixeron xa aquí no IES Laxeiro e que logo pasaron a un ámbito comarcal. Falo dos anos 2001, 2002, 2003 e 2004. Ben, aquilo foi unha cousa moi importante neste centro e que logo, a partir da crise de 2008, se abandonou, se deixou, foi un pouco, digamos, quedou aí parado esperando outros tempos. E esos tempos, eu estou moi contento de que chegaran de novo a través, ora, vía Viveiro do IES Laxeiro. Digamos, un apartado que temos aquí no centro tamén, que xa empeza a dar os seus froitos e que eu estou seguro de que no futuro vai dar moitas alegrías e moitas novas que nos van a traer aquí a este pobo. Falaba antes Xosé Luís, eu quero agradecerlle a súa presencia hoxe aquí. Ele foi unha persona que moitas veces estuvo vencellado ao centro a través das súas relacións. Aquí temos o CEFORE, que foi impulsado por ele precisamente. Eu recordaba tamén o primeiro kit digital que tivemos aquí, que veo a través tamén de ele. Así que, con moito retraso, grazas por todas esas colaboracións. E é un placer telo aquí hoxe presidindo e inaugurando estas xornadas. E tamén, por suposto, a Paz, esa persoa do Concello que representou ao Concello e ao seu alcalde, por aquela sempre disposición que ten hacia colaborar co Instituto. E que eu espero que nos próximos días, igual temos que molestar de novo, porque temos aí algunha nova que nos pode xurdir e que imos a necesitar de vos outra vez para ter unha colaboración de axuda. Eu decía que o Viveiro hoxe nos está recordando aquelas xornadas de fai anos. Hoxe voltamos a elas e eu creo que é un foco importantísimo na nosa comarca. É unha alegría que ao longo destes anos me queda que o IES Laxeiro é unha pedra importante, ou ten que ser unha pedra importante, no desenvolvemento do autoemprego, no desenvolvemento do emprendemento. Nese senso xa o facíamos naqueles anos que eu decía. Precisamente, daqueles anos, eu recordo aquí unha xornada e ben moito agora a colación do que temos hoxe, que foi no 2003, tamén no mes de maio, cando aquí tuvemos tamén aquelas xornadas de 4 días de orientación laboral e pasaban grandes empresarios naquele momento. E un dos empresarios que pasou naquele ano, no ano 2003, nos deu, para min casi, a Biblia do autoemprego. Eu tiña aquí un libriño que había feito el, nunha noite. E nese libriño nos daba as pautas do que era o autoemprego, que está calcado. Non hai
hai máis que decir. Foi un día incluso de vaguas dese empresario, da emoción que tiña falando deso, non? E decía, eu permitido só 4 pinceladas para terminar, que a empresa está chea de riscos, de incógnitas, de dificultades, de sinsabores e de imprevistos, de todo eso. Exixe moito esforzo, disciplina e dedicación. E, por suposto, coñecemento, formación, sacrificios. Pero, decía el, contra todo eso, ofrece a oportunidade de que as persoas se realicen, aumenten a súa autoestima e leven unha vida máis plena. Decía que para él había 2 palabras importantes na súa vida. A familia, o que significa o seu núcleo importante, en a que se basan as relacións humanas, e todo o que significa para eso, e a empresa, que para él era o centro no que xira a consecución de todos os bens materiais. E terminaba, e ibo ao final desa pequena Biblia que vos digo que nos entregou aquel ano. Decía, para terminar, que ca vosa formación, co esforzo, seriedade, se logra que a sociedade se sinta orgullosa da vosa profesionalidade. Eu decía chorando. Eu simplemente, con isto, o que quero é agradecer a empresas como DAIS, que xa está consolidada a través do Viveiro, a Mavida, que vai empezar agora o seu proxecto. Grazas a todas esas empresas que nestes 2 días, hoxe e o próximo día 4 de xuño, van a pasar por aquí para contar a súa experiencia de vida, a súa experiencia vital de empresa e todos os problemas con que se enfrentan, pero tamén os éxitos que acadan. E oxalá que isto sea un peldaño máis na nosa comarca e que sirva para relanzar moitos proxectos, que sirva para, digamos, un desenvolvemento xa definitivo. E termino dando gracias no nome do IES Laxeiro a todos que fan posible isto. E, por suposto, quero agradecerlle a Toño, que anda por aí no Novesa Hora, o gran esforzo que está realizando no Viveiro. Era unha aposta moi complicada, eran uns anos difíciles, estamos vendo agora, Toño, os froitos de todo ese esforzo. E, por lo tanto, o que pedimos é toda a colaboración posible e nós, desde aquí, vamos a facer tamén todo o posible para que Lalín pues, conte con este Viveiro e conte con estas ideas, porque aquí están a xente que o día de mañá pues, poden levar isto adiante. Grazas por a vosa presencia, gracias a todas as empresas que van a colaborar. E, por suposto, a Xesús Luís e a Paz, que se forman esta mesa aquí comigo. Gracias a todos. Señor Secretario Xeral de Educación e Formación Profesional, señor Director do Centro IES Laxeiro, señor Coordinador e Responsable do Viveiro de Empresas deste Centro IES Laxeiro, compañeiros de corporación Alba e Rafa, emprendedores, docentes, alumnado e participantes en xeral, bos días. Quero agradecer a invitación a participar nesta xornada inaugural como representante municipal e disculpo tanto ao alcalde como á concelleira de Educación porque por responsabilidades do cargo se atopan en Madrid, en Fitur, como sabedes que se está desenrolando Fitur nesta semana. E as miñas primeiras palabras van a ser de recoñecemento a esta gran iniciativa do IES Laxeiro. Unha gran iniciativa por organizar estas primeiras xornadas de emprendemento que hoxe se visten de gala. E digo de gala porque son unhas xornadas, como ben decía nas palabras de Uxío, que se iniciaron e despois de moito esforzo e dedicación, pois hoxe nos atopamos neste salón pois inaugurando estas xornadas. Gracias ao empeño mostrado tanto por Uxío na súa calidade de director do centro, como tamén a todo o equipo do Departamento Administrativo liderado por José Antonio. José Antonio é unha persoa íntegra, un compañeiro, un traballador incansable, é unha persoa comprometida ao 100% cas súas responsabilidades. Coordinador e responsable deste viveiro de empresas, un viveiro que naceu alá polo ano 2017, que realmente son 4 anos,
pero relativamente pouco para toda esta longa traxectoria que o viveiro de empresas pode presumir neste centro de ter. Estas xornadas cun aforo limitado na súa participación para poder cumprir todas as medidas sanitarias que nos tocan a vivir neste momento están sendo retransmitidas en streaming a través do canal YouTube do Concello de Lalín. Por lo tanto, vai a ser dunha cobertura amplísima para que todas as persoas que estén interesadas poidan participar nelas. Fai un ratiño, José Antonio nos comentaba que había mostrado tamén moito interés o alumnado do Obradoiro que está participando a través deste canal neste momento. Parabéns por estas iniciativas emprendedoras que xa son realidade, como Calecoi, Aerocámaras, DAIS, Maguida, Hidramarketing, e sobre todo e especialmente a eses impulsores, esas mulleres e eses homes tan valientes e tan arriscados, sobre todo nun momento como que nos está tocando a vivir, que xa teñen nombres de homes e mulleres como son Alex, Susana, Jaime, Felipe, José Manuel, Juan Pablo, Yolanda, porque, como digo, nun momento tan extraño como que sin contar nos chegou, que xurdan estas iniciativas emprendedoras merecen todos os nosos recoñecementos e precisades que as administracións apostemos por vós, axudándovos e poñendo e facilitando todo o que precisades ao vosso alcance. Decir, e aproveito este momento tamén, que sepades que o Concello de Lalín, por unanimidade de toda a corporación, está apostando fortemente pola ampliación do parque empresarial e desde fai moi pouquiño Lalín é un dos concellos que está dentro do Doing Business. Aí é unha aposta importante donde facilita todo o emprendemento para asentar empresas. Que sepades que Lalín, como digo, está xa incluído e ten moitas medidas que facilitan ese emprendemento, polo tanto, tedes os técnicos municipais para que vos poidan informar ante calquer dúbida que poidades precisar. O alumnado de ciclos superiores deste centro, que xa neste momento vos encontrades na vosa fase práctica, xa tomastes contacto ca realidade do que vai a ser e o que vai a marcar o voso futuro, tedes que sentirvos moi orgullosos deste centro e todos os docentes que vos encontrastes na vosa formación, porque vos mesmos, ca formación que adquiristes, estades a difundir esa cultura emprendedora entre a poboación máis xoven. Para moitos dos vosos compañeiros vades a ser referentes por ter esas iniciativas e poder leválas á práctica. E, por outro lado, nós desde as administracións tamén vos temos que estar moi agradecidos porque estades poñendo en valor o emprendemento na nosa comarca. Gustaríanos, desde o Concello de Lalín, poder contar con vós e así vos convidaremos a participar no programa Talento que estamos planificando como unha das líneas de actuación dentro dos fondos europeos da EDUSI e que arrancarán en moi breve. Nos vindeiros meses será unha realidade que con todo o cariño e con todo o interés e falando egoístamente tamén vos lo digo que as vosas experiencias nos van a ser moi importantes contar con vosco. Estas xornadas que signifiquen para vos tamén é unha xornada de formación e de convivencia, pero tamén coñecemento do noso Lalín, do quilómetro cero de Galicia. E tamén vos desexo que pasedes unha fin de semana con sentido, con responsabilidade, porque sabedes que todavía a pandemia non se marchou, levantannos restriccións, pero a pandemia todavía está aquí, entonces a todos temos que ser moi responsables e cada vez máis, si cabe, pero que poidades disfrutar tamén esta fin de semana do Campeonato Nacional de Enduro que, como ben sabedes, arranca hoxe no noso Concello.
Sin máis, quedo a vosa disposición e para min sempre é unha satisfacción poder participar en todo o que eu poida aportar a este centro. E pola miña parte, pois, nada máis. Bo día. Moi ben, bo día a todos e a todas. Quero comenzar dicindo que é unha gran satisfacción para min estar aquí de novo en Lalín, en unha xornada como esta, unha xornada de emprendemento, vamos a chamala así, dado que o viveiro de empresa ten esa finalidade de promover o emprendemento. Pero antes de nada quero agradecer pois ao Concello, na persoa da súa Teniente Alcalde Paz, a súa colaboración e participación no sistema educativo que ten o Concello de Lalín con estes centros, aos representantes do Concello. A máscara pois, non nos permite a veces identificarnos moi ben, Rafael, e, por tanto, o sinto. Aproveito tamén, inda que rompendo un pouco o protocolo, saúdos á miña querida amiga Mari Carmen, profesores e, por suposto, aos alumnos. O meu agradecemento porque estedes aquí, pero en particular ao Xío, que levamos moitos anos de traballo de guerra xuntos. Estamos aquí nun centro, eu teñolle moito cariño a este centro e a Lalín en particular polos moitas andanzas que temos en materia de educación e en particular de formación profesional. Teñolle moito cariño a este centro por múltiples razóns. Este centro ten unha historia que nada máis entrar na páxina web do centro, que por certo está moi ben, un pode ler, un centro que comenzou a súa andaina a miralo para lá polo ano 54, polo tanto ten 66 anos xa, e que comenzou como eran aqueles centros, como centros oficiales de formación profesional e de ensino medio, e comenzou precisamente coas ensinanzas de gandaría e agricultura, pero sendo isto moi importante, o que é máis importante é que comenzou no Hospitalillo. O Hospitalillo é este edificio de pedra, é un edificio que foi construído baixo o mecenazgo de fillos do partido de Lalín de Bos Aires. E isto, para vos, seguramente non é moi significativo porque pasaron moitos anos. Pero ten unha significación importante que eu quixera lembrar aquí. Daqui destas terras, das terras do Deza, saíron, como de moitas partes de Galicia, pero daqui do Deza moitísimo, saíron moita xente para a emigración, moitísima, seguramente avós, bisavós, vosos, e pasaron pois unha serie de días no mar, nun barco, chegaron a Buenos Aires, chegaron a outras partes de América, pero a Buenos Aires chegaron moitísimos. E ali sufriron penurias, pero moitas penurias. Pero xuntáronse, crearon ali asociacións, xuntáronse precisamente para atenderse uns aos outros en cuidados de salud, en cuidados de educación, de formación, porque tiñan, desde logo habían partido moitos deles sin ter ningúns estudios, eran épocas difíciles, e xuntáronse para ali crear pois, un centro como este, como fillos de Lalín, non? E que isto foi evolucionando co tempo, porque non foron solamente de Lalín, foron de Silleda, foron do seu entorno, e agora pois temos ali asociacións importantes como a Sociedade de Lalín, Silleda, Agolada, que os alcaldes de aquí pois visitaron en recientes momentos. Eu estuve ali traballando como conselleiro de Traballo e Seguridade Social e puiden ver, e por iso quero lembrar aquí, porque creo que é bon recordar o traballo tan enorme que fixeron estes emigrantes que marcharon alá e que aforraron, traballaron moitísimo, aforraron e acordáronse dos seus orígenes e viñeron aquí e construíron o Hospitalillo. O Hospitalillo como hospital, pero a súa vez a educación era moi importante, posteriormente transformouse nun centro educativo e iso permitiu que moitísima xente desta comarca, desta contorna, pois estudiara, e vos tamén. Creo que iso é moi importante. Evidentemente, a situación na que estades vos, na que estudiamos moitos de nós, pois sí.
persoas de Lalín que se marcharon no seu momento alá, o traballo que fixeron, o recordo que tiveron para os seus maiores, o respeto para cos seus orígenes, e creo que isto é moi importante, desde logo, a formación que poidades ter e que seguro recibiches aquí neste centro dos vosos profesores e anteriormente no ensino básico. Pero que si é moi importante son os valores entre iguales e cos maiores. E, polo tanto, é o meu recordo para estas persoas tan entrañables que emigraron, e desde logo o meu recoñecemento para esa emigración que nos debe servir de exemplo a todos. Ojalá non teñamos nós que emigrar, eu creo que as cousas cambiaron moitísimo para non ter que facelo, pero desde logo ese é un exemplo importante. Eso, desde logo, para min foi unha vivencia e un exemplo do que son capaces os galegos e as galegas, do que foron capaces e do que son capaces. Porque hoxe mesmo, cando vas por aí, observas que hai persoas de diferentes países traballando. E, sen embargo, pois, un empresario, cando ten a posibilidade de escolle españoles e galegos en primeiro lugar. Iso é por algo, creo que nos vai no ADN. Solamente estas reflexións para decir que estamos nun centro con historia, nun centro que foi unha oportunidade para vos, por tanto, para min, é unha alegría poder estar hoxe aquí, pero non é a primeira. A primeira sería tamén, ou unha das primeiras sería alegrarnos porque teñamos un acto xa presencial, non? Porque hasta ahora estivemos obligados a manter distancias pola pandemia e hoxe pois estamos aquí reunidos. Isto significa, eu creo que xa un pequeno cambio, non? Que estamos voltando á normalidade. Creo que isto tennos que alegrar. E tennos que alegrar tamén o motivo do acto, que estemos aquí porque vamos a ter unhas xornadas hoxe, o día 4 de xuño, cuyo motivo principal son os viveiros. Viveiro que deste centro que, como decía antes Paz, pois xa leva unha serie de anos traballando, 5 anos máis ou menos traballando, non? 4 anos traballando, forma parte da rede de viveiros de empresa de Galicia, que temos 26 viveiros e que de algún xeito estes viveiros constituyen un piar sobre o que se fundamenta a estrategia de emprendemento no noso sistema educativo. Efectivamente, na formación profesional que tivemos un cambio moi significativo, que temos a obriga de recordalo cada vez que nos encontramos nun acto como este, porque a formación profesional tuvo unha baixa valoración social. Pensade que non fai moitos anos, Uxío, a xente iba á formación profesional cando non superaba a educación xeral básica e, polo tanto, non podía progresar hacia o bacharelato. Claro, os que éramos profesores en aquel momento nos encontrábamos con persoas desmotivadas, en fin, persoas que tiñan os seus problemas tamén. Sin embargo, esta situación cambiou, pero cambiou significativamente. De xeito que agora a formación profesional van aquelas persoas que teñen verdadeiro interés e ademais unha vía rápida e fundamental para incorporarse ao emprego. E tanto é así que un dato, sencillamente, para que se teña en conta. Polo ano 2008 había 32.000 alumnos de FP estudiando formación profesional aquí en Galicia e había 36.000 de bacharelato. Isto non sucede nos países do noso entorno europeo, que era o contrario. Vai a unha Alemania e o 60% máis ou menos estudia FP ou vai a FP e o 40% a formación a bacharelato, as ensinanzas que conduce a universidade. Aquí era o contrario. Bueno, pois aquí vemos nestes 11 anos vemos un cambio tamén significativo, de tal xeito que agora mantémonos máis ou menos nos 36.000 alumnos de bacharelato que había no 2008, pero en FP pasamos de 32 a 58. Isto que significa? Pois significa que a sociedade, en xeral, veu a valorar a formación profesional. E veu a valorar moitísima formación profesional porque a formación profesional se fixo valer tamén. Os profesores, eu creo que todos, a administración tamén tendrá algo de responsabilidade, pero tena sobre todo os empresarios. Os empresarios
O que fixeron foi, efectivamente, ver que na formación profesional encontraban unha oportunidade importantísima de incorporar ás súas empresas os recursos humanos con unha cualificación importante. E esa valorización social que fixo o empresario pola formación profesional, aí o temos. Hoxe hai moitísimas empresas, eu coñezco algunha empresa que todos os traballadores son alumnos de formación profesional. E hai moitos centros nos que a demanda das empresas de titulados non é posible atendela porque as persoas de formación profesional están todas empregadas. E iso a pesar do mal que nos veu na economía, porque no ano 2009, 2010, 2011 tivemos aí sometidos a unha forte situación desfavorable, non? Que afortunadamente pois foi pasando e estamos agora atravesando este outro bache. Pero eu entendo que desde logo estamos no mellor momento da formación profesional, non no mellor momento que está por vir, sino que estamos no bon momento da formación profesional. Pero non podemos estar satisfeitos. Eu creo que hai moito camiño que recorrer, por eso desde a Consellería estamos impulsando iniciativas que teñen que favorecer a empregabilidade dos nosos xóvenes, porque é o gran problema. Os xóvenes ten que formar unha vida, ten que incorporarse, polo tanto, ao mundo do emprego e ter recursos, que esa é a clave. E, polo tanto, temos que impulsar iniciativas como esta que favorezcan o emprendemento. Eu agradezco moitísimo aos centros que teñen a sorte de contar con persoas como José Antonio, que é un impulsor, é un traballador nato en estas iniciativas, e os equipos directivos e o profesorado que podían dar as súas clases e non preocuparse de máis cousas. Pois non, están desde logo traballando con iniciativas como esta para que os alumnos que teñan inquietudes poidan aquí no centro iniciar un proxecto, 1, 2, 3, os alumnos que así o pretendan, e aquí ter os primeiros apoios para ver como crear unha empresa, ter os apoios administrativos, etc. Empezar a buscar outros exemplos por aí, e, polo tanto, o viveiro de empresa eu creo que é fundamental que os promovamos e que aproveitedes del o máximo posible. É certo que hai que apoiarse sempre en experiencias, e eu creo que aquí temos experiencias moi importantes polo que puiden observar con empresas como Magui Montañas e Natureza, DAIS ou Aerocámaras ou Calecoi, que Hidra Marketing, que están colaborando en estas xornadas. Eu a todas o meu agradecemento porque, desde logo, isto supón ese binomio necesario, sistema productivo e sistema educativo, traballo en conxunto para que, ao final, os xóvenes teñades as maiores oportunidades posibles. Un acto de entrega, un acto como este, vemos que hai 3 eixos fundamentales que están coordinados ou que deben estar coordinados, que son a innovación, o emprendemento e a empregabilidade. E falo da innovación porque é hoxe imprescindible ser innovadores. Vemos o salto tan importante que se está dando no noso sistema productivo. Hoxe está casi todo digitalizado. E nós, seguramente, non temos todavía o nivel de digitalización suficiente nos centros, pero temos que innovar e implementar no noso sistema educativo aqueles procesos con competencias para que as persoas que se incorporen despois ao mundo de traballo estén verdadeiramente actualizadas. Por lo tanto, a importancia que ten a formación do centro de traballo, de tal maneira que estedes encontrando nas empresas resposta a aquelas déficits de competencia que non se puderon seguramente dar no sistema educativo, é absolutamente clave e é moi importante que aproveitedes ben ese tempo. Emprendemento, ter ideas básicas de emprendemento é clave, por tanto, eu creo que neste viveiro vades a ter apoios que vos axuden a elo. Para min constituye unha satisfacción moi grande encontrarme, como me ven sucedendo con frecuencia. Fai uns días, é anedótico, pero fai uns días fun con unha persoa a inaugurar un acto, era o que poñía sonido, luce, todas estas cousas ali, e me decía que eu fun alumno seu.
non se acordará de min, pois non me acordo, entre outras cosas porque había crecido moito e, bueno, había cambiado sustancialmente. Pois era unha persoa que tiña 40 empleados na súa empresa. Un emprendedor, un alumno de formación profesional, que non era dos mellores, como decía. E, sin embargo, pois, a súa capacidade de emprendemento, etc., levouno a constituir unha empresa e desde logo, non solamente a beneficiarse, sino a darlle traballo a un grupo importante de persoas, non? Por lo tanto, eu creo que iso é moi importante. Fijaros, son datos, pero debedes telo en conta. Estamos nun bon momento, tendes que ser perseverantes no emprendemento e na búsqueda de emprego, porque hai emprego para os alumnos de formación profesional. Os alumnos que terminan formación profesional cos últimos datos que temos incorporanse ao emprego nun 85%. E se fan a FP dual nun 92%. Son datos que están aí que non nos inventamos. Eso significa que hai unha empregabilidade moi grande. Pero é máis, neste momento temos cursando, neste curso 2021, temos cursando máis de 2.000 persoas que son graduados universitarios, é dicir, licenciados ou que eran antes licenciados, cursando ciclos formativos. Por qué? Porque hai maior posibilidade de inserción laboral. En definitiva, que debedes perseverar na vosa formación nesta última etapa para poder lograr a inserción laboral que vos corresponde, que eu creo que iso é capital. Quero rematar xa, eu, cando me poño falando da formación profesional, vedes que me estendo demasiado, pero quero terminar xa felicitando desde logo a este centro polo seu traballo, polo magnífico traballo que ven facendo, todo o equipo directivo e claustro de profesores. Sei que foi un ano complicadísimo para todos, para todos, equipo directivo, profesores e alumnos, e que se fixo con gran responsabilidade. O feito é que os casos foron poucos, aquí houve algúns, polo que estuve vendo, e, bueno, iso supón sempre unha situación complicada. Pero, bueno, afortunadamente isto coas vacunas parece que vai avanzando no bo camiño. Quero felicitar tamén as empresas participantes, ao Concello pola súa cooperación, e desde logo este Isla Xeiro que ven formando durante estes 66 anos, veu formando a tantas persoas, estou seguro que vai a seguir perseverando na formación de outras moitas e animo a que o faga con novos ciclos formativos. Creo que este ano xa se implementa un novo ciclo formativo aquí, pero eu animaríaos tamén a que plantexaran algún máster, é dicir, másters de FP é algo que estamos poñendo en marcha este curso. O ano pasado este curso que temos unha pequena experiencia de 5, pero para o ano que ven habrá moitos. E os másters que son? Pois son accións de formación entre 350 e 700 horas que fan dirixidas a aqueles alumnos que son titulados de FP. É dicir, como pode ser o vosso caso, termina a formación profesional, igual que na universidade terminas un congrado, e ofrécese un máster, que na universidade son en torno a 1.200 horas, aquí van a ser en torno a 700 horas son a maioría deles, cunha participación das empresas para que ese titulado en formación profesional teña unha formación moi específica, moi especializada e que posibilita ainda máis a súa inserción laboral. Por lo tanto, nada máis que agradecer o traballo de todos, agradecer ao director deste centro o bo traballo que ven desenvolvendo xa durante non sei cantos anos, non sei, 40 posiblemente poden ser, non? E agora, cando levas moitos anos vaste facendo maior, porque é así, nos pasa a todos. E o xío tamén se vai facendo maior, eu teño o convencemento que dentro de moi poucas datas pois vai chegar a xubilación, así mo dixeron, e polo tanto unha persoa que entregou a súa vida aquí con tanta paixón e que o fixo tamén, eu quero transmitirlle o agradecemento a él e a toda a comunidade educativa pois tamén por axudalo na súa labor. E a vos desexo-vos desde logo o mellor na vosa vida futura, que teñades unha inserción laboral pronta e desde logo que poidades seguir recordando este centro como un centro de referencia na vosa vida, que efectivamente eu creo que ao final os centros marcan tamén polas amistades, polos profesores que nos forman, etc., a vida de cada un. Moito éxito a todos e moitas gracias a todos por colaborar no bo desenvolvemento da formación profesional.
Moitas gracias. Terminamos este acto de inauguración, grazas outra vez a todos, e agora vamos a disculpar, bueno, pois a presencia vosa, dos membros da corporación, pois porque as axendas son complicadas, e eu creo que, bueno, nada, pola nosa parte, un sincero agradecimento, estades na vosa casa. Nada máis. Sí. Queremos, primeiro, que antes se me esqueceu, no mes de xuño posiblemente tamén teñamos unha boa nova referente a FP Dual. E é unha doble titulación de FP Dual, de construccións metálicas, de edificación civil, e iso todos vai facer grazas a empresas de Lalín. A empresas que levamos 2 anos traballando con eles para ver a posibilidade de chegar a ese acordo, e eu creo que este xuño pois creemos que vamos a dar xa o paso definitivo. Por tanto, tamén é unha boa nova que hoxe anuncio, digo referente a esas dúas familias que son moi vencelladas a Lalín, digamos, son necesarias aquí na Lalín esa formación para estas empresas que están, digamos, hoxe pues, levantando este pobo, que son edificación civil e construccións metálicas. Ben, dito eso, en nome de todo o centro e en nome de todos os alumnos e todo, queremos hoxe deixarlle tamén un recordo a estas dúas persoas que hoxe tiveron a xentileza de estar con nos para que un recordiño desta súa estadía aquí. Entón, eso é para Xosé Luís, secretario xeral, e este para Paz, representante do Concello. Xa digo que é simplemente un detalliño para que saiban que estuveron connosco neste día, que queremos que volve a ser o xermen de novas xornadas e queremos que haxe moitos emprendedores. Nada máis, aquí rematamos o acto, verdad, Toño? Ben, gracias. Ben, quedaron 2 sitios aquí de diante, podedes pasar. Mira, había unha persona de fora que reservou entrada. Pasa, José Manuel, podes pasar. Temos 45 puestos que queirades, hai 2 sitios. Mira, hai un sitio aquí e outro aí para outra persoa. Ben, unha vez que acabamos o acto de inauguración, vamos a seguir o programa que vos temos marcados aí. Despois xa vos contarán un cambio que temos que facer por un tema de estar en contacto con un positivo de COVID, de un ponente, pero vamos conectar con él a través de videoconferencia. Entonces, sin ningún tipo de problema, vamos a seguir un pouco todo. Bueno, a seguinte parte, a seguinte ponencia que vamos escoitar, acompáñame José Manuel, está aquí tamén Felipe, son os socios fundadores de DAIS. Moitos xa os conocedes, porque xa non é a primeira vez que vos contan a súa experiencia empresarial. DAIS é unha consultora que nace no viveiro de empresas e hoxe están traballando xa fora, consolidados. Entonces, o que estuvemos tratando onte de organizar a ponencia para que vexades
un pouco o que foi o día a día deste proxecto de emprendemento, vale? Eu non sei, despois xa estuvemos falando onte de que, sobre todo, o que pretendemos con este tipo de ponencias é que vexades o contraste que hai entre o que é o ámbito académico e o ámbito empresarial. É dicir, eu que quero que aproveitedes é, sobre todo, para que vexades un pouco o que a nivel docente nós vos contamos na clase e despois que vexades a práctica do día a día. Porque moitas veces, eu tiña vos dito en clase que o papel pode con todo, o encerado pode con todo, nunha clase nunca hai unha estrategia que non funciona, nunha clase nunca hai un plan de empresa mal feito, nunha clase nunca hai unha estimación de ingresos ou de gastos que non sea correcta, pero eu quero que vexades despois o que hai fora, o que pasa co día a día, o que é contrastar un pouco unha cousa con outra, pero tamén que vexades a importancia de que canta máis formación temos, máis posibilidades, lógicamente, de poder levar a cabo o proxecto se nos vai a dar. Bueno, tanto José Manuel como Felipe foron alumnos do Instituto de Silleda, do Colmeiro de Silleda, despois a formación deles seguiron licenciándose en Administración de Empresas, vale? A parte de másters que vos irán contando un pouco eles ao principio o que son, o que fixeron, e a experiencia profesional que eles tuveron antes de emprender. Nada máis. Eu deixo-te a ti, José Manuel. Vale. Ola a todos, bons días. Nada, en primeiro lugar, queríamos agradecerlle ao centro e especialmente a Toño que contara con nós para estas primeiras xornadas, tanto para a organización como para expoñervos un pouco o noso proxecto empresarial. Eu creo que, polas caras que vexo por aquí, algúns xa nos coñecedes e creo que xa vos falamos algunha vez da nosa traxectoria. Para nós estas xornadas, pois, sobre todo, supoñen o final dun ciclo. Nós levamos xa no Viveiro máis de 2 anos, cerca de 3 anos. A nosa actividade empresarial agora aquí no Viveiro, polo tema da pandemia e tamén xa pola consolidación da empresa, pois é cada vez menor. Estamos aí a punto de finalizar a nosa etapa aquí, pero bueno, hai máis empresas que están empezando, como Maguida, que despois poderedes ver a charla de Juan dentro dun rato, que vos expoñerá un pouco o seu proxecto empresarial. E nada, vou vos contar un pouquiño o que foi a nosa experiencia profesional desde que nos surxiu a idea hasta o que é DAIS hoxe. Para que vexades un pouco que non todo o que se escribe en papel despois se leva a cabo, nin todo o que un pensa que vai ser así, pois acaba sendo como un pensa, non? DAIS somos Felipe Otero e eu, José Manuel Pereiro. A idea surxiunos no ano 2018, a finais. Ambos, como vos comentaba Toño, vimos de facer a licenciatura en Administración e Dirección de Empresas e estivemos uns anos traballando en empresas privadas, uns 6-7 anos, desde que rematamos de estudiar. Sí que nos parece importante isto para o tema de emprendemento, porque seguramente teñades escoitado charlas ou lido en libros sobre emprendemento e ao final é todo moi bonito, pero para nós é importantísimo ter unha experiencia profesional. Quero dicir, é moi difícil que vos agora mesmo que estades cursando un ciclo superior pois emprendades así xa dende cero. Hai casos, pero todo supón unha inversión económica, xa unha empresa productiva, pois adquisición de maquinaria, locais, etc., que, como todos no momento da vida que estades vos, pois é prácticamente imposible contar con esa inversión, esa financiación, esa capacidade de invertir. Tamén nos parece moi importante a parte formativa, que xa estades adquirindo agora co que estades cursando, pero sí que tamén nos parece moi relevante a parte de experiencia profesional.
Por que? Porque a nosa idea de DAIS surxe de ver unha serie de limitacións e carencias na empresa privada onde nós traballamos durante 6 anos. Quero dicir, se nós non tuveramos esa experiencia profesional traballando, pois non poderíamos identificar esas necesidades que nós víamos no mercado e, polo tanto, crear DAIS. Como vos decía, DAIS naceu no ano 2018 e surxe cunha idea totalmente diferente, tanto en logotipo como en tipo de empresa co que podedes ver hoxe en día. DAIS surxe como unha consultora para aforro de costes fijos. Que quere dicir iso? Todos sabemos os costes que temos na nosa casa e tamén que pode haber nunha empresa que poden ser comuns. Imaginemos, pois, un seguro, a luz, o teléfono, etc. Non? Esos son gastos comunes que todas as empresas teñen e que moitas veces non teñen un profesional dentro da empresa que busque aforrar neses servicios, que lle busque a mellor tarifa de luz, que lle busque o mellor seguro para a nave, para unha máquina, etc. A nosa idea era profesionalizar ese servicio e ofrecer ás empresas da zona unha optimización deses gastos. Como vos dicía, a idea surxe no 2018 e no 2019 creamos a empresa. Empezamos a facer visitas. Que pasa? Unha vez empezas a facer visitas, non tes tampouco un rodaxe no labor comercial e, bueno, non é moi fácil empezar a que te reciban e a que te contraten, pois empezamos a ver que é unha liña de negocio que nos costa bastante implementar. A mesma vez, dado que tuvemos que elaborar un plan de empresa previo para iniciar a actividade, onde nós estimábamos un pouco que íbamos ganar nos primeiros anos, os gastos que íbamos ter e todo eso, adquirimos unha serie de experiencias elaborando este tipo de proxectos, de planes de empresa. Planes de empresa que entendo que elaborades vos nos ciclos e que, bueno, son de vital importancia a hora de facer unhas estimacións. Tamén porque son moi importantes, sobre todo para a xente que vai pedir financiación bancaria ou subvencións, casi todos os trámites que tes que executar vos van a pedir a elaboración dun plan de empresa a 3-5 anos para que ti poidas estimar ou eles poidan analizar a viabilidade e a rentabilidade do teu proxecto. Nós tuvemos que elaborar o noso plan de empresa para pedir unha serie de axudas, subvencións, etc. E a partir de aí sí que nos empezou a chamar xente para ver se podíamos axudarlle na elaboración do seu propio plan de empresa para montar o seu negocio, porque moita xente era profesional que traballara durante X anos no seu sector, agora quería emprender, pero como coñeceredes dos plans de empresa, pois hai distintos apartados que ao mellor para unha persoa que non nos estudia pois descoñece, pois o análisis da competencia, a determinación dun precio, bueno, etc. Xa vos digo, esa xente sabe executar o proxecto, pero non sabe ao mellor documentalo da mellor forma para obter financiación, subvencións, etc. Entonces empezamos cunha liña de negocio nova que era a elaboración de plans de empresa para axudar a esa xente no inicio do seu proxecto. A partir de aí, moita xente tamén nos empezou a pedir se nós éramos capaces de solicitarlle subvencións e axudas debido a que, bueno, unha vez se elaboraba o plan de empresa hai un apartado de financiación, como saberedes, onde ti podes aportar os teus recursos propios, o que teñas ti, o capital que teñas ti, pero tamén podes acudir tanto a financiación bancaria como podes acudir a axudas públicas que estén disponibles nese momento. Entón, por aí empezamos tamén a tramitar subvencións. Vale, son un pouco liñas de negocio que nos foron aparecendo paso a paso. Despois, cando xa un pouco estábamos fortalecendo esas liñas de negocio nas empresas e para novos emprendedores, o que nos surxiu foi a pandemia, que nos surxiu a todos. Entón, claro, apareceu un problema. É unha empresa que non tiña todavía moito recorrido, a nosa, porque xa vos digo, desde o 2018 agora, pois, ten anos e pico, estás implantándote no mercado, estás visitando empresas, non eres moi coñecido, e de golpe o que nos encontramos foi con que non podíamos visitar as empresas. Vale, porque estábamos todos confinados. Unha vez
pasaron aí os meses duros do ano pasado de confinamento, intentamos retomar a actividade facendo visitas presenciais, pero nadie nos recibía. Entonces, se nos complicaba un pouco máis o facer clientes de xeito presencial. Que fixemos? Potenciamos a parte online e a parte de digitalización. A través de que? De partners tecnolóxicos que poidan implementar solucións. Entonces, o que fixemos nós foi rediseñar toda a imaxe corporativa da empresa e orientala a unha xestión integral dos proxectos. Que quere dicir isto? Que nós facemos desde un plan de empresa para alguén que queira empezar a traballar, a tramitación das subvencións que poida solicitar nese momento, e incluso contamos con colaboradores que lle poden implementar calquer tipo de solución. Podemos desde simples creacións de páxinas web con venta online, etc., hasta adquisición de maquinaria, digitalización de procesos productivos, etc. Que vos quero dicir con isto? Que é moi importante documentar todo o que un necesita para crear unha empresa. Facer un plan de empresa elaborado, que teña unha rentabilidade, que con ese plan de empresa ti poidas presentarlle tanto a financiación pública como privada, subvencións, etc., para obter ese diñeiro que de normal non tes, e nese momento pois iniciar a túa andadura profesional. Pero non sempre sale como un pensa. Nós tiñamos unha idea inicial, e desa idea inicial ao que é hoxe a empresa, pois houve moitísimos cambios. Vale? E hoxe en día pois estamos xa máis especializados hacia unha consultora tecnolóxica, vale? Con varias líneas de actuación. Vou vos enseñar un pouco o que facemos agora. Vale, bueno, como se explicaba, nacimos no 2018 e agora centrámonos nas tres liñas de actuación que vedes aí. A digitalización, que era o que vos comentaba, de calquer tipo de procesos. Nós vimos aí unha oportunidade. Invítovos a que se estades pensando en emprender, non só agora, nos próximos anos, ou en seguir formándovos, que miredes todo o que van ser os fondos europeos de reconstrucción para os próximos anos, que se chaman Next Generation. Aí e de saber un pouco as liñas maestras do que se vai impulsar nos próximos anos e que vai ser subvencionable, podevos xerar pois, unha idea ou podedes ver por onde os negocios, por onde se vai a tirar pola parte das institucións nos próximos anos. Despois, o tema das axudas, un pouco aí o que vos comentaba, esas axudas dos fondos europeos que van moi enfocadas á parte de digitalización, pero tamén van enfocadas a enerxías verdes, enerxías renovables, bueno, un pouco a implantación de vehículos eléctricos, bueno, poderlle botar unha visual, hai moitísima información xa en internet sobre as liñas maestras destas axudas. Vale, e por último, o que vos comentaba tamén, a liña de emprendemento. Vale, nós facemos desde acompañamento do plan de empresa hasta a presentación de subvencións, etc. Nesta parte de emprendemento, que a vos pode resultar seguramente a máis interesante, hai múltiples organismos, tanto a nivel local como autonómico, onde podedes acudir se o día de mañá queredes implementar a vosa idea. Vale. Podo vos falar, por exemplo, de a onde acudimos nós. Nós, cando montamos a empresa, e a nosa empresa é unha consultora, o sea que ao final non require dunha inversión empresarial moi elevada, porque nós ao final necesitamos unha oficina, unha mesa, 2 sillas, unha impresora e 2 ordenadores, e a conexión a internet, nada máis. Entón, para nós era moi fácil iniciar a actividade nese aspecto, dos costes. Se vos ides a unha empresa productiva, hai que comprar maquinaria, mobiliario, bueno, a inversión é moito máis elevada. Entón, hai unha serie de recursos. Por exemplo, o Viveiro, que hoxe nos ocupa estas xornadas, ofrece unha serie de servicios durante 3 anos, donde vos poñen ordenadores, internet, impresión, gratuito. Claro, eso é un aforro importante
para alguén que está empezando. Entón, é de valorar, ver os recursos que hai na zona para poder emprender con un coste reducido. Tamén tedes o viveiro do polígono, que recientemente salía na prensa que está xa coa ocupación máxima. Ali sí que teñen superficie industrial, quero dicir, aí teñen naves para poder montar unha empresa productiva e sí que vos ofrecen esas naves non gratuitamente como pode ser o viveiro daqui, pero si a un coste reducido respecto ao mercado de naves que se pode atopar por aquí. Despois, en temas de tipos de sociedades que podo montar para aforrar, imaginad, a cuota de autónomos, por exemplo, pois tedes asesoramento aquí no viveiro, tedes asesoramento na asociación de empresarios, nos concellos tamén hai técnicos municipais que fan asesoramento. Por exemplo, aquí en Lalín e na zona de Silleda, que é onde máis coñecemos nós, hai puntos PAE, que podedes buscar en internet. Puntos PAE son puntos de atención ao emprendedor, vale? Son puntos onde hai un profesional que vos asesora gratuitamente, e que incluso vos fai os trámites de alta das sociedades sin cobrar nada. Se é importante ou non mirar estas cousas, para nós, moi importante, sobre todo cando emprendes, porque é o que vos decía. No vosso caso, igual que era o noso caso fai uns anos, pode seguir sendo, ou non dispoñer de medios financeiros para emprender, pero ter esa idea para emprender é vital, é acceder a recursos que nos permitan non pagar tanto nos primeiros anos, porque unha empresa non é abro a empresa hoxe e mañá estou ganando cartos. As empresas de media empezar a xerar uns ingresos que cubran costes mínimo 3-6 meses, de normal un ano, o sea que durante un ano tes que gastar cartos, non ingresas nada e tes que vivir. Entón, para nós era importante aforrar o máximo posible ao principio. O que vos comentaba, se é importante ou non mirar os términos xurídicos da sociedade e todo isto? Sí. Por qué? Poñovos un exemplo. A cuota de autónomos xeral está nuns 286 euros ao mes. Hai unha cuota reducida de autónomos que se pode solicitar durante os primeiros anos. O primeiro ano son 60 euros. Pois aí xa te estás aforrando 220 euros ao mes. Eso podes solicitar nunha SL ou podes solicitar como autónomo. Hai axudas para emprendemento. Por exemplo, para a constitución dun novo autónomo, están dando axudas de 2.500 euros para arriba para novos emprendedores. Hai axudas municipais, por exemplo, aquí no Concello de Lalín hai axudas ao emprendemento, no Concello de Silleda hai axudas ao emprendemento, subvencións. Estes anos cada vez están incrementando as partidas. Por exemplo, para vos falar, a principio de ano saleu unha subvención que se chama Galicia Emprende. Aí podíase meter maquinaria, podíase meter un montón de cousas, alquileres, costes de personal, pois daban hasta un 80% do coste que se metera. Entón, é unha subvención bastante importante. Entón, para resumir, para non aquí darvos moita información e moi seguida, para nós, moi importante, tanto a formación profesional que adquirades agora, os conceptos teóricos, máis importante se cabe para vós será adquirir unha experiencia profesional. Se sodes xente que tedes inquietudes por emprender, que vos gusta o traballo que facedes, seguramente no vosso desarrollo profesional vaiades a encontrarvos con oportunidades para emprender, porque seguramente vexades como funcionan as empresas, cos conocimientos que adquiristes, poderán vos surxir ideas para innovar e emprender. Eu anímovos a que adquirades a maior coñecemento posible teórico, que adquirades tamén a maior experiencia profesional, e se durante esa etapa, tanto de adquisición da experiencia profesional como da formación, que sempre está ben continuar formándose, vos surxe esa gana de emprender, que emprendades. E no momento en que emprendades, que vos informedes. De todo o que vos falei eu agora, supoño que este ano,
co tema da pandemia, polo que estamos vendo, cada vez surxen máis subvencións, máis axudas, informádevos para iniciar o proxecto cas maiores garantías de éxito. Sede flexibles á hora de emprender, non vos enfoquedes única e exclusivamente nunha idea, porque pode variar, como variou a nosa empresa, con cambios sustanciales e que vos poden levar a que se manteña. Isto era un pouco o que vos fun comentando sobre cada liña de negocio. Nada, agradecervos o estar aquí hoxe, o escoitarnos. Agora vamos a presentar o resto de charlas que vai haber hoxe, e despois a última hora faremos unha mesa redonda. Entón, se tedes calquera consulta ou calquera dúbida ou sobre o que falamos, sobre axudas, sobre emprendemento, sobre algún apartado do plan de empresa que nos queirades comentar, tanto ao final destas xornadas como calquera día a través de Toño, nós podemos vos aconsellar sin ningún problema sobre como levar adiante o que pode ser un proxecto, un plan de empresa, ou onde poidades acudir, ou se tedes algunha inquietud sobre emprendemento, sobre fondos europeos, calquera cousiña, pois quedamos á vosa disposición a través do Viveiro para resolvérvola. Vale, así que nada, moitas gracias, chicos, e nada, continuamos agora co resto das xornadas. Vale, gracias. Toño, presentamos entonces a Yolanda. Sí, vale. Sí, non sei, creo que ten unha presentación. Que? Sí, son agradecido. Que? Sí. Pois é, unha presentación. Sí, claro. Vai, chao. Sí, agora. Bueno, nada, chicos, pois agora empezamos ca intervención de Yolanda Villar. Ela é directora de marketing de Hidra Marketing e Comunicación, unha empresa de aquí da zona, que está ubicada en Silleda. Vai vos contar un pouquiño a súa experiencia emprendendo ca súa empresa. Vale, deixo vos con ela. Gracias. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Antes de nada, mil gracias por estar aquí, que me fai un montón de ilusión que este é o meu instituto. Eu estudei aquí nos meus anos de instituto, co cual un montón de ilusión me fai estar aquí. Pois o meu nome é Yolanda Villar, vou vos contar un pouquiño sobre min, sobre quen son, verdad? Hoxe vamos a falar de marketing, sobre tips de emprendemento, pero desde un punto de vista moi marketero, moi publicitario, vale? Eu son Yolanda Villar, vivo en Silleda, teño 39 anos, 2 fillas, 4 irmáns, teño 2 cans e unha sogra recién incorporada á familia. É dicir, entenderedes que estou como quero.
Encántame pintar, encántame o arte, licenciei-me en marketing, en publicidade e en relacións públicas, especialicei-me en marketing estratégico, traballei tanto en multinacionales como en pequenas e medianas empresas e volvín coa firme intención de emprender desde o rural. Por que desde o rural? Pois pola calidade de vida, sin dúbida ninguna. 19 anos de vida laboral, 11 como empresaria do rural e son socia de Hidra Marketing e Comunicación. Entendo o emprendemento desde o punto de vista de buscar e detectar necesidades, para desde aí ofertar algo que poidamos dar. E para facelo de unha forma xa bastante máis práctica, vos traigo aquí a seguinte filmina. Que vedes aquí? Que vedes aquí? Comunicádevos conmigo, porque senón é complicado. Que vedes? Perdón? Un cuadrado negro. Que máis vedes? Vale, que máis vedes? Non vexo nada. Aí hai un problema de vista xa, detectado. Que máis vemos por aí? Vemos algo máis? Este é un dos maiores problemas do emprendemento. Fijádevos, temos un cuadrado negro que representa aínda non un 1% da posibilidade. E temos todo o espacio blanco que habitualmente non detectamos. Por qué? Porque nos fijamos no cuadrado negro. Ese cuadrado negro representa o que non pode ser. Aquelas cousas que son as trabas, que son os impedimentos, que hai en todo emprendemento, en calquera emprendemento. Pero un emprendemento non é só montar unha empresa, un emprendemento pode ser montar un viaxe, un emprendemento pode ser elexir unha carreira profesional. Pero habitualmente nos vamos a que? O cuadrado negro, que eso representa o que non pode ser. Empezamos esta pequena xornada ampliando e fijándonos na parte blanca. Se non uso o micro, escoitadesme ben? Atrás non se escoita. O espacio en blanco, que eso representa a oportunidade, vale? Todo o que podemos ver. A pregunta que escoito habitualmente, nos desde Hidra traballamos a nivel España. Somos un equipo de 9 chicas, 9 mulleres profesionales. Aquí está a miña socia Ana, que é licenciada en audiovisual. Temos publicistas, sociólogas, programadoras, matemáticas. Somos un equipo de mulleres que desde Silleda traballamos para toda España especializadas no marketing digital, con todo o que ten que ver. E nos din, por que en Silleda? Por que en Silleda? Porque desde o rural entendemos que se pode traballar a día de hoxe coa mesma capacidade técnica e tecnolóxica que en calquera lugar de España, con unha conexión a internet e con coñecemento e con especialización, vale? Que todo parte de aí. Iso é a pregunta que máis escoita habitualmente. E desde ese punto de vista, vou a comentar desde a miña humilde experiencia 10 tips para emprender, como muller emprendedora e empresaria, é dicir, desde 5 empresas. Hidra Marketing e Comunicación, Escuela Europea de Líderes, AICM, Ciclomatic Lavanderías, tamén Hidra Marketing e Comunicación. Vale? Que é o primeiro? O primeiro é buscar un problema que resolver e desarrolla ou comercializa un produto ou servicio que o resolva. O primeiro é mentalidade detective, mentalidade de detectar, pero para iso temos que ter claro 3 diferencias moi importantes. Hai unha gran diferencia entre deseo, necesidade e demanda. Eu opino que gran parte dos fracasos empresariales veñen de non saber diferenciar a necesidade do deseo da demanda. Que significa deseo? Deseo é as ganas que teño de algo, simplemente. Imaginadevos, eu te podo ter agora mesmo deseo, eu teño un coche vello, eu quero cambiálo por un X6. Eu teño deseo de cambiálo, fenomenal. Desde o punto de vista de marketing podríamos decir, hai negocio. Esta muller quere cambiar de coche, podríamos ver. Segundo, necesidade. Necesidade que significa que este disposta a facelo en ese momento. É dicir, estou disposta a cambiar de coche en ese momento. Pero fijádevos, despois está o terceiro, que é a demanda. A demanda é a capacidade de pago. É dicir, eu estou disposta a pagar 70.000 euros por un coche novo? Non. Fíjate que habendo necesidade e habendo deseo, non hai demanda se cae a idea de negocio, pero o cliente está identificado. Esa persona quere un coche, pero non está disposta a pagar por él. Ese é o principal error en todos os planteamientos de búsqueda do que chamamos o buyer persona ou o target. Esa persona a quen eu dirijo o meu negocio. Teño que identificar no mercado o primeiro eso, que haxa deseo, necesidade e demanda. Vale? Perdón. O deseo
é o que quere a persona. A necesidade é satisfacelo en un momento determinado. E a demanda é o querer pagar por el. O querer pagar por el. Porque de aí é dicir, ostras, como pode ser que isto non funcione? Cantas veces oímos eso, verdad? Como pudo ser que esta empresa non funcionase? Como pudo ser que esta tienda cerrase? Como pudo ser? Pois se analizamos con un poquinho máis de detemento, é dicir, veremos que non había voluntad de pago por ese servicio en ese momento, en esa zona. E a veces é unha cuestión de momento e de zona. Vale? Calquera cousa que non este ben explicada, que non, o que queirades rapidamente levantades a man, intervimos, vale? O importante é que queden claros. Son solamente 10 tips, pero que queden claros. Segundo, desarrolla un plan de negocio e ponte fechas límite. O primeiro que tens que saber, que o papel o soporta todo. O papel aguanta o que lle queiramos poñer, calquera fantasía. Por iso é ben importante estar ben asesorados por empresas, por exemplo, como DAIS, que fan vos planes de negocio. Nós non facemos planes de negocio desde Hidra, solamente nos dedicamos a marketing e comunicación, web, redes sociales, investigación de mercados, todo eso. Pero cando unha empresa necesita un plan de mercado, o que facemos é pasarlo a compañeiros. É tan importante un bo produto ou servicio como un bo marketing. É igual de importante. Vale? O marketing é a iluminación do teu negocio. Se ti abres unha tenda e non o publicitas, é igual que se tuveses un negocio coas luces apagadas. Quen o ve? Nadie. A quen lle interesa? A nadie. Co cual, é importantísimo dar a conocer aquilo que facemos. Terceiro, buscar os roidos do minuto 1. É dicir, hai que buscar que é o que vou a invertir e canto vou a ganar. Que é o que vou a invertir, canto vou a ganar. E búscate a vida. Nadie é responsable do teu éxito ni do teu fracaso. Ao principio, cando empezamos a emprender, pois parece que como que nos teñen que axudar, como que, ostras, é que vamos... É dicir, é que é o teu problema. É o teu problema e a túa responsabilidade. E iso é o chulo, que só depende de ti. Que tes a capacidade de unha idea de sacar negocio de aí. E emprender, sacar negocio, significa generar empleo e riqueza. Vale? Co cual, a mí me parece chulísimo poder emprender, porque eres capaz de generar empleo para ti, empleo para outras persoas e a vez riqueza para a zona, cada un nas súas posibilidades. Pero ese concepto de emprendedor, temos que traballar para iso. É a nosa responsabilidade buscarnos a vida, é buscar axuda se a necesitamos. Punto 3. Rodéate de persoas con conocimientos e crítica constructiva. Este é un punto que me parece importantísimo. Ao inicio, moi poucas persoas van a creer en ti e no teu proxecto. Eu acórdome cunha das primeiras empresas que montei, que se chama Escuela Europea de Líderes. Perdón. A día de hoxe seguimos no mercado. É un centro de formación que damos máster e posgrado principalmente para a UNED, para a universidade, de marketing, comunicación, liderazgo. Eu nese momento estaba traballando como directora de marketing de Clínicas Vitaldent, estaba traballando en Madrid. Levaba España e levaba Italia tamén. En ese momento iba a ter a miña filla maior. E decía, estou hasta as narices de traballar para outros. É que non sei, é que me apetece. A parte a mí gustaba moito todo o tema de comunicación, de teatro, é dicir, encantábame a parte de comunicación. Vou aproveitar agora para volver e vou a crear esta empresa en Galicia. Eu acórdome cando lle comentei a meu jefe directo, que en ese momento era Ernesto Colman, o dueño da empresa. Mira, nada, cando teña a nena voume a ir. Non, non quero recibir jornada, non quero nada. Estou encantada, pero é que non quero seguir viaxando, non apetece. Vou a volver e además vou a estar en unha escuela de negocios. Esa escuela de negocios vai a impartir formación para universidades, para empresas, para particulares, con máster e tal. E decíame él, ¿y dónde lo vas a hacer? En Galicia. ¿Y desde dónde? Desde Silleda. Ese home escojonouse de min en ese momento, que non vos podedes facer, pero nin idea. O que vos podo decir que aos 6 meses conseguín máis alumnos desde Silleda, é dicir, 40 personas que pagaron 4.500 euros para o primeiro máster que impartíamos en colaboración cos contactos que tiña de universidades nun hotel en Silleda, que nese momento era aínda o Catiusca, conseguimos máis alumnos que a Escuela de Negocios de Caixa Galicia de Coruña desa mesma promoción. E diredes, iso é acojonante. Iso é un feito real. E iso que o dá
a comunicación, a capacidade de ter un bo produto e a capacidade de comunicalo. Vale o que ti creas que vale. E vale o que ti seas capaz de transmitir que lle vai aportar a persona que temos enfrente. De nada nos sirve ter un produto maravilloso se non sabemos como comunicalo, se non o representamos e se non creemos en él. A autoridade que teñamos desde ese punto de vista nos vai a determinar o éxito no noso proxecto. Entonces, é moi importante ter un bo produto, pero é tan ou máis importante creer en nós, ter desarrolladas unhas boas habilidades personales. Deso falaremos un pouco máis adiante. Punto número 2. É importante escoitar e decidir en base ao conocimiento objetivo e documentado. Todos temos opinións e todas son superválidas. Toda opinión é superválida. Ahora, non toda opinión me vale para tomar decisións no meu negocio. Toda opinión é válida e respetable. Que opinión me vale? Objetiva, documentada. Vale? Buscade información veraz, non opinións. No, é que este me dixo que, é que esta opina que, é que miña nai opina que, meu pai opina que. Olvídate de eso. Busca opinión centrada e documentada. Punto 3. É importante aprender a decir no, gracias, no. Surgen oportunidades, é dicir, eu creo que na vida non hai un tren. Sona vos isto que din a veces, na vida hai un tren que pasa unha sola vez. Sona vos eso? Eso non é nin tren nin é nada. Un tren que pasa unha sola vez non é un tren. Non hai eso. Hai un montón de trenes, un montón. Se non é agora, será máis adiante. Se isto non sale, saldrá outra cousa. Non pasa nada. Hai un montón de trenes, hai un montón de oportunidades. É importante saber decir que non e creer no que queres levar a cabo. Vale? Sempre que non sea unha ilusión, sempre que este documentado, que este cun estudio, é dicir, sempre que estea profesionalizado. Pero é importante aprender a decir que non. Punto número 4. É importante que o teu proxecto lle guste ao teu target. Non é necesario que lle guste a túa familia, parexa, entorno. Que é o target? O target é aquel grupo de consumidores, aquel grupo de personas a quen ti lle vas a vender. Imagínate, eu como un dos meus target en Hidra é empresas que teñen máis de 12 anos en funcionamento e non están en redes sociales. Ese é un dos meus target. É dicir, o target é unha composición, vale, de personas que se agrupan con unhas características. Entonces, unha vez o teño identificado, é moito máis fácil lanzar. Ningunha empresa ten a capacidade de chegar a todo o mercado. O mercado é unha cousa inmensa. Que é o mercado? Centos de miles de millóns de personas que viven no mundo. É dicir, no idioma no que ti te comuniques. Que empresa ten cartos para chegar de forma indiscriminada ao mercado? Nadie. Por iso as empresas o que fan é dividilo en target, vale? Que son agrupacións de personas e aí, imaginadevos, ten un target é a diferencia. Imaginadevos unha escopeta desta que ten desta para cazar conexos, que ten un montón de perdigóns, verdad? Unha cousa, cando non temos target, disparamos con perdigóns, donde cheguen. Cando temos target, disparamos con un solo tiro. A donde? A diana, porque sabemos exactamente onde queremos tirar. Esa é a gran diferencia entre ter un target definido e non. Entonces, cando pensades en emprender, en montar unha idea de negocio, o que sea, é importante que definades exactamente cal é o voso público objetivo, a quen me dirijo, vale? Punto 5, entender que o target é o buyer persona. Unha cousa é o target e outra cousa é o buyer persona. E isto tamén é importantísimo desde o punto de vista de marketing. O target é a agrupación e o buyer persona é a característica, como é esa persona. Eu teño que conocer o meu cliente, pero teño que conocer o meu cliente hasta o punto case de poñerlle cara. Iso que significa? Teño que saber como é, como se comporta, como se relaciona, vale? Teño que saber onde lle gusta viaxar, se ten familia, se non ten, onde toma café, que lle gusta, se lle gusta ler, se non, se lle gusta a televisión, canto tempo pasa en redes sociales, canta pasta invierte o mes en salir, canta pasta invierte en ocio, en cultura, é dicir, teño que conocelo. Ti vas a moitas empresas e preguntarlle, cal é o teu cliente? O que me entra pola porta. Pero como é eso? Cal é o teu cliente? É que non sei. O que me entra pola porta cliente é. Cando non teño definido a quen me dirijo, como me comunico con esa persona? Como me comunico? Isto é tan fácil como cando vas a ligar.
Se ti non sabes o que che gusta, todo che vale, verdad? Pois isto, igual, tes que ter moi claro cal é o teu tipo para ir a por ese tipo de cliente. Punto número 4. Isto temos que meter na cabeza, pero alume. Solo personas extraordinarias consiguen resultados extraordinarios. Solo personas extraordinarias. E todos temos a capacidade de ser personas extraordinarias. Pero hai que partir por creelo. Isto a veces rechínanos por dentro. Por qué? Porque fomos criados, como sociedade, na falsa humildade. É que non se pode... Aquí temos que ser todos máis ou menos iguales. Ui, aquí non se pode destacar. Se vos pregunto a cada un de vos en que sodes excelentes, que me diríades? Pero excelentes. En que? Pero se eu vos pregunto que tes que mellorar, aí sale unha lista moi grande, verdad? Porque fomos creados na falsa humildade. Entonces, cando chegamos ás etapas adultas, non sabemos diferenciarnos, non sabemos comunicar en que somos vos. Entonces nos conformamos. Co cual, hai que traballar eso, determinar en que son realmente bo e desde aí buscar oportunidades. Vale? Mentalidade e filosofía de vida. Como si podría ser? Ante un obstáculo. Isto non pode ser, isto é imposible. Che, fora de aí. E como si podría ser? E isto como si podría levarse a cabo? E isto como si o podría conseguir? Dentro da legalidade, obviamente. Vale? Punto número 3. Se a túa idea de negocio non é a túa pasión, non vas a ter nin a voluntad, nin a disciplina para seguir. Non a vas a ter. É que non a vas a ter. Se non é o que realmente che apasiona, o que realmente che gusta, non vas a ter a voluntad. Que significa voluntad? Voluntad é gánase, imagínate que todos os días pola mañán tes un camión de gasolina cargado esperándote por ti. Un camión de gasolina cargado esperándote. É dicir, buah, que isto é o que eu quero realmente. Cando ti sabes o que queres, non hai quen te pare. O tema é descubrir que é o que quero. Pero cando eu descubro que é o que quero, aí non hai quen te pare. Tedes a sensación algunha vez na vosa vida de haber dito, ai, que isto é o que quero realmente, esa ilusión, verdad? En calquera área da vosa vida. A que sí? Pois esa é a ilusión que necesitamos cando vamos a emprender. Saber realmente que isto che apasiona. Porque se non é así, se só é un traballo, se só é unha forma de ganarte a vida, non lle vas a dedicar as horas, nin os sábados, nin os domingos, nin as noites, nin os fines de semana, nin as vacacións, porque vas a ver como un traballo. Se a túa pasión, non hai sábados, non hai domingos, non hai horario, é dicir, pásanche 5, 6, 7 horas, e estás divertindo co que estás facendo. Para min, estar hoxe aquí con vos, mañán, en outra jornada que dou, e para a semana, en outras, non é un traballo, é que é a miña pasión comunicar. Entonces me divírtome facendo o que fago. E ao final iso nótase, porque creas unha empatía coas persoas que tes enfrente. E se non che gusta o que faz, igualmente que generas un rechazo. A cantos de vos, vou vos a preguntar, lle gusta estar con persoas positivas? Que levante a man. Pero levantade a Virgen Santísima, levantade máis arriba. A cantos de vos lle gusta estar con persoas que dis, ostras, é que esta persona realmente cree en min? Que levante a man. A cantos de vos lle gusta estar con persoas que transmiten bo rollo, positividade? A cantos de vos lle gusta estar con amargaos? Pois non seamos amargaos, porque ao final tes no teu círculo como ti te comportas, verdad? Co cual, importantísimo, a actitud. Actitud de mediocridade, fora, fora. Actitud de mínimos, fuera. Nos en Hidra temos unha mentalidade. Isto é o mellor que se pode facer. Isto é o mellor que se pode dar. Isto é o mellor que podemos ofrecer a este cliente. É o mellor. Se non é o mellor, fai que sea o mellor. Non, porque a veces temos a actitud de todos o día a día, eu entendo que nos come, que nos agota, que nos mata nos estudios, no día a día, nas relacións, en todo. Eu entendo perfectamente. Ahora ben, a actitud é, isto realmente é o mellor que eu podo dar? E se a resposta é que non, hai mellora. Pois a por ela. A por ela. A por esa mellora. Vale?
fora queixas, non che gusta, non che funciona, non é xusto, pois fai algo ou non fagas nada, pero non te queixas. É dicir, non vale, non sirve, non tal, non funciona, non hai axuda, nadie axuda, fai algo ou non fagas nada, pero tes unha enerxía determinada ao largo do día. Invirte en algo productivo, porque senón, verdad? Punto 5. Os cartos non entenden de riesgos e un emprendedor non é un valiente. Un emprendedor é unha persona que ten unha proposta desarrollada de negocio e a leva a cabo traballando. Os cartos non entenden de riesgo. Arriesgar non sempre é unha boa opción, e menos con cartos que non son teus. Porque a veces, para emprender, pedimos a familiares, a amigos, é dicir, non sempre é unha boa opción emprender. Non sempre é unha boa opción, pero estar asesorados como empresas como dais, é unha garantía para poder emprender. Non sempre é unha boa opción. E pensa sempre no ROI, no retorno, divírtete traballando. Eso é o máis importante. Punto 6. Problemas no emprendemento. Temos que saber que cada problema ten como mínimo 20 solucións. Para todo hai solución. E os problemas de verdade están no hospital. Aí están os problemas de verdade. Todo o demais, porque da cárcel sálese. Todo o demais ten solución. Co cual, mentalidade resolutiva. Como se podría ser? E cada problema ten solución. Punto 3. Pide axuda cada vez que o necesites. E rodéate de personas que lles vaya ben. Que lles vaya ben. Esta fenomenal mentalidade americana de fracasou 40 veces e a 41 saleulle. Moi ben. Pois cando chegues a 41 ves e contasmo. Pero mentre te este indo mal, que me vas a contar? Rodéate de personas que lle vaya ben no seu negocio, que lle vaya ben na súa empresa. Para que? Para aprender. Pégate a personas que lle vaya de maravilla. Eu personalmente estou en varios círculos de mulleres empresarias, de executivas de Galicia, de empresarias de Galicia, en AGE, que é unha conta que leva a Asociación de Xóvenes Empresarios de Galicia, que levamos nós directamente. Rodéate de personas que lle vaya ben. Para que? Para que che contagien esa energía, para que che contagien esa forma de pensar, para relacionarte no seu círculo, é dicir, para que? Para aprender, para medrar, vale? Pero rodéate de personas que che dé consellos que lle vaya ben, vale? Ti imagínate que estés deixando de fumar e que che está dicindo como deixalo unha persona cun cigarro na man. Que credibilidade ten? Claro, que credibilidade ten? Ninguna. Pois igual, cando vamos a emprender, rodéate de personas que lle van ben. Para que? Para aprender, para pegarte a elas. Os fracasos son inevitables e non se fai un bo mariñeiro nun río. É dicir, non sempre sale todo ben. Eu lle comento ás miñas compañeiras. Nos presentamos un montón de propostas ao final do mes. Oh, Dios mío, se salira todo, pero que non teríamos competencia. Non todo sale ben. Non todo sale ben, é imposible. Por eso está a mentalidade de traballo continuo. Para que? Para sigue. Para que? Porque vai a salir. Pero para eso hai que creer, porque se non crees, te no camiño. Vale? Hai continuamente pois cousas que non van a salir. Entonces, eso é importante que non quede. Non te enamores de unha empresa, é un vehículo para conseguir o importante. Unha empresa, vamos a ver, o objetivo non é... Non vamos de tempo. Aí vamos. O objetivo non é montar unha empresa. Iso é un camiño, é unha forma para conseguir un objetivo. Por exemplo, a min, a nivel personal, que é importante para min? Ter a mellor calidade de vida para a miña familia, para o meu marido, para as miñas fillas, traballando no que me gusta. Iso para min é o éxito. E desde aí podo traballar en calquera cousa. Pero no que traballe ten que ter 3 cousas para min. Isto é importante que o definades para vos. Eu descubrín, e traballei para descubrir, isto non foi así iluminación, que para min ten que ter 3 cousas. A primeira é que ten que servir para algo máis que para ganar cartos. Ten que servir para, o que eu faga ten que servir para algo máis que para ganar cartos. Se eu estando aquí impacto en un de vos de unha forma positiva, o meu traballo xa ten sentido. Me explico? Xa vale para algo, máis que para ganar cartos. Entonces, o que eu faga ten que servir para impactar de forma positiva nas persoas, no que sea o que faga. A segunda regla,
eu teño que controlar o meu tempo. Eu teño que sentir que son dona do meu tempo. Se me sinto atrapada nunha oficina con un horario que alguén que me controle de 8 a 3, de 9 a 2, que teño que estar aí, eu así non eu así non podo. Eu teño que sentir libre. Para mí é importantísimo sentirme libre. E a terceira regla, para min, é que teño que sentir que medro, pero entendido, recordades en matemáticas a asíntota? Recordades as dúas líneas esas que eran moi cerca, pero que nunca se chegaban a tocar, verdad? Pois para min eso é o crecemento continuo. Sentir que melloro e sei que nunca vou a chegar. Sei que nunca vou a chegar a ser a miña mellor versión. Sei, nin en comunicación, nin en marketing, nin en publicidade, son consciente. Pero se eu considero que ano tras ano vou mellorando, para min xa vale a pena. Calquera traballo, calquera idea de negocio, calquera das empresas que teño neste momento e nas que terei en un futuro, se cumplen esas tres cousas, para min sírveme. Non é a empresa, eres ti. Gracias. Teño un reloj, aparte de ser listeo, teño un reloj inteligente. É iso, é dicir, teñen que ter esas tres cousas. Vale, é importante para vos que determinedes cales son as normas, que é o que ten que ter para que a min me enganche, para que a min me apasione, sea o que sea. Vale? Polo dito, non te enamores da empresa, é un vehículo para conseguir o importante, e o importante eres ti. 7. Cantas oportunidades existen para crear unha primeira boa impresión? A primeira impresión é importantísima, co cual esfórzate en que esa idea de negocio, desde a súa presentación, este cuidado, este mimado, esfórzate. Vas a ter unha primeira oportunidade para causar unha boa impresión. Vas a ter miles de oportunidades de causar primeiras boas impresións ante persoas novas. Eso tamén é así. Pero con esa persona que vas a conocer para presentarlle a túa idea de negocio, tes unha oportunidade. Cuida todo. Dá o mellor de ti sin reservas. Dá o 10. Que significa dá o 10? Imaginádevos. Imaginádevos que ahora salimos todos de aquí. Imaginádevos xa que non hai COVID, que non hai nada, que podemos ir tomar un café todos xuntos. E decimos, pois vamos a coller un autobús e vamos a ir a Santiago a tomar un café. Canto podemos gastar de gasolina daqui a Santiago? Mais ou menos. 20 euros, 15. Imaginádevos que son 15 euros exactos para chegar á cafetería donde queremos ir a Santiago. E agora vamos todos á gasolinera, eu paro ali e digolle á persona, bótame 12 euros. E vos me decides, pero Yolanda, necesitamos 15. Con 12 non chegamos. Eu digo vos, ostras, pero cuidado, que eu pago 12, eu xa paguei 12. Dá igual. Non chegas. Como non des o 10, non chegas. Non chegas ao éxito, non chegas a destacar, non chegas a diferenciarte, non chegas. Como non des o 100% de ti, non chegas. Pero quedou 80, dá igual, non chegas. Quedaste cerca, oye, pero que eso non sei que será peor, verdad? Co cual, no que fagamos o 100%, o que sea, calquera tipo de emprendemento, calquera tipo de idea de negocio, calquera tipo de relación, calquera tipo de comunicación, dar o 100% de ti. O 100%. Terceiro, mellora o teu produto de forma continua, espírito Kaizen. Para que lle interesen, a min a filosofía Kaizen e a metodología Kaizen gústame moito. Kaizen está do general MacArthur. Foi unha metodología empresarial que aplicaron en Japón para a súa reestructuración. A metodología Kaizen significa mellora continua, non disrupción, non innovación, mellora continua. Son pequenos pasos de forma continua que che fan medrar sin facer unha gran innovación. Pequenos pasos. Que queira investigar, tedes un montón de documentación sobre Kaizen. Punto número 8. Redes sociales, web, app, programa, fidelización, sí ou non? Pois depende. Depende en que? Está aí o teu cliente? Onde está o teu cliente? Está en redes sociales? Sí ou non? O teu cliente compra online? Sí ou non? Claro. Depende. Está aí o teu cliente? Entonces tes que estar. Porque estás perdendo un canal de venta, de comunicación.
O teu cliente non está aí, entonces non, para qué? Porque non o vas a rentabilizar. Se non estás en internet, non existes no mercado. Eso é así. Ademais, como te busquen, como te busquen en internet, como te googleen, que todo o facemos, como te googleen e non aparezcas, non existes. E ademais, generas desconfianza. Co cual, é unha das cousas que vos diría imprescindibles é que aparte é moi barato, moi barato, moi barato. Cando montamos a nosa empresa, o primeiro registrado o dominio, por Dios, que son 4 euros. Registrado o dominio. E poñedelle página en construcción, é que me dá igual. Ou poño un número de teléfono, sabes, pago os 4 euros, sabes? Pago os 4 euros. E ten un dominio para cando te busque que te tope. Terceiro, planifica, non actúes por impulsos. É necesario, para que sirve, cal é o ROI, que me aporta, o meu cliente valora, de que forma impactará. Mentalidade empática. Tes que procurar entender o teu cliente. Vale? 9. Beneficio e característica técnica non é o mismo. Unha cousa é o beneficio e outra é a característica técnica. Cando teña que ir acabando, rapidamente me decides así e xa vou parando, vale? Para que compramos un cortacésped? Para qué? No, para qué? En alto, por favor, comunicados. Para que compramos un cortacésped? Para que máis? Para que máis? Alguén máis? Para que compramos un cortacésped? Para cortar o césped. Compramos un cortacésped por as súas características técnicas? Non. Comprámolo polo seu beneficio. Co cual, a nivel de comunicación, temos que ser capaces de comunicar cal é o beneficio do meu produto, do meu servicio. Non que é, e cales son as súas características, senón para que che sirve a ti. Mentalidade de cliente, para que isto che sirve a ti. Vale? Eso así, por decirlo un pouco resumido. E despois o marketing identifica necesidades, non as crea, as necesidades xa están aí. Se partimos da pirámide de Maslow, aí están, que é un modelo, como calquera outro de necesidades, aí están as necesidades. O marketing o que fai é identificar que necesidade tes e como podemos generar un produto ou un servicio que a satisfaga. Pero o marketing non genera necesidades, simplemente as identifica. Punto número 10. Mentalidade centrada en posibilidade. Un reto, todo se pode mellorar. Viaxa, experimenta, ábrete a novas oportunidades, a novas culturas. É dicir, para identificar necesitamos realmente un pouquiño máis aberta. E xa un pouquiño para rematar, para terminar en tempo, vamos a pedir a todos que os poñedes de pé. Vámonos a poñer de pé. Cada un no seu sitio. Non nos vamos a mover, todos de pé. Vale. Vamos a pedir, mira, vamos a poñer unha man na cintura e coa outra man non nos vamos a mover, vamos a estar así quietos como unha estatua. E coa outra man vamos a intentar chegar ao máis lonxe que deamos. E fijadevos no punto que chegamos. A donde cheguedes, está ben? Tedelo fijado? Genial. Volvemos agora ao punto inicial. Vale? Ora vos vou a pedir que vamos a poñer as dúas mans na cintura, vamos a cerrar os ollos, quen os teña abertos algo non está entendendo ben, vamos a cerrar os ollos, todos. Vos acordadevos imaginadevos un chicle que se estira, verdad? Que se estira. Estamos todos cos ollos cerrados, vamos a estirar aí, estirámonos un pelín, cerramos os ollos, estirámonos. Imaginadevos que esa figura de un chicle, o antigo home boomerang, vale? Que se estira, que é super elástico, ou elastic gel, ou que sea, que se mete no noso corpo. E o que vamos a facer agora é, vamos a poñer a man na cintura, e coa outra man imos ir para atrás de todo. Xa, fuerte, para atrás, máis, quietos aí, máis, quietos, abrid os ollos. Quen chegou máis lonxe? Que levante a man. Quen chegou máis lonxe a segunda vez? Chegamos máis lonxe a segunda vez. Sabedes por que chegamos máis lonxe? Porque non sabíamos que había un límite. Na túa mente non sabías que había un límite, entonces non estabas condicionado. O positivo deste mensaje é traballa en ti, identifica aquilo que te apasiona, fórmate
fórmate, dá o 100% de ti nos estudios, vaya por todas, e unha vez estes en condicións, ti pide axuda no que necesitas. Pero o primeiro é traballar desde o punto individual, desde a autorresponsabilidade, é a túa responsabilidade. Pola miña parte, mil gracias, un placer estar hoxe aquí con vos, calquera preguntiña, calquera duda. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Podémonos sentar. Non sei se tedes algunha pregunta, algunha duda, algo que queirades comentar. Pois seguimos, sí, pensei que era menos cuarto. Totalmente, sí. Sí, totalmente. Nos como... Sí, totalmente, sí, sí. Sí. Temos que saber aí tres cousas, a nivel de redes sociales e a nivel o que lle chaman a outra vida, a nosa segunda vida online. Esa segunda vida, que casi no 100% das ocasións, pois non existe. Por que non existe? Todos nós somos seres gregarios. É dicir, todos nós, eu me incluyo, todos somos seres gregarios. Que é o que buscamos? A aceptación dos demais. De que forma? Das que estemos a noso alcance. Que pasa? Eso que nos publicamos en redes sociales, en este momento, vamos a falar desde dous puntos de vista. Un, desde o punto de vista de gestión personal e outro desde o punto de vista da imagen que genera. Cada imagen que nos subimos ás redes sociales non é nosa. Non é nosa. É de esa rede social, é de Facebook. Se nos paramos a ler o pliego de condicións, é dicir, legales de Facebook, que cambia cada 6 meses, por certo, de que pasa con esas imágenes, aseguro que non publicaríamos nin o 50%. Nos, na agencia, isto sí que vos lo conto como caso real, todos os meses temos algún problema de imagen con algún cliente, porque ti non sabes que vai a ser de ti no futuro. Non sabes se vas a ser empresario, se vas a ser funcionario, se vas a ter un traballo. Non sabes como esa imagen che vai a repercutir. Todos os meses temos solicitudes de personas para eliminar perfiles de Facebook perfiles de Facebook e tamén fotografías de Google. E iso é unha cousa complicadísima nun futuro. Google, o que mellor posiciona en este momento é Facebook, Instagram e TikTok, aí anda. Pero Facebook e Instagram posiciona de maravilla. Iso que quere decir? Se a mí me googleades, o primeiro que vos vai aparecer é o meu perfil, seguramente sea a web, pero o segundo é o meu perfil de Facebook. Imagínate que eu teño fotografías de que, porque eu, obviamente, pois tuve en 20 anos, tuve en 15, tuve en 16, que as miñas fotografías de cando eu salía coas miñas amigas estén aí publicadas, esa imagen que quero dar eu, as empresas que me van a ver agora, pero como as quitas? Porque unha cousa que ti as quitas do teu perfil, pero Google non deixa de indexalas. E iso que significa? Que iso sigue aí en imágenes, aínda que despois cando pinches, iso non vai a ningún sitio, pero en imágenes sigue aí. Iso despois é dificilísimo de quitar. Outro tema, a nivel de gestión das nosas redes sociales. Por unha parte pensamos, vale, temos aí unha forma de relación, porque realmente é unha forma de relacionarnos cos demais. Unha forma de mostrar unha parte da miña personalidade, é dicir, de como son eu.
aparte de como son eu, como quero que me perciban. Entonces aí, imaginadevos que lle poñemos unha serie de características ás vosas redes sociales. É dicir, nas miñas redes sociales como me perciben, polo que eu publico. E a pregunta é, que é o que teño que demostrar? Para qué? Para qué? Sabe, realmente que é o que teño que demostrar? A quen lle teño que demostrar? Para qué? Porque así é como quero que me perciban. Esas fotografías, esos vídeos, esos retos que subimos, para que son realmente? Son para nós ou son para os demais? Se nos paramos a pensalo dunha forma un pouco máis fría, veremos que na gran maioría das veces que son para os demais. Porque estamos esperando a aceptación. Que é a aceptación? Son os likes, son os me gusta, é dicir, son os comentarios. Pero o que non esperamos moitas veces son os compartidos. É que ese vídeo acabe na outra punta do país, ou que acabe na outra punta do sitio, ou que lle acabe chegando á túa familia. É dicir, iso é o que non esperamos, pero que iso sucede. Iso sucede, e iso queda. E unha vez ti subes as túas imágenes ás redes sociales, tens que pensar que non son túas. Me dá igual que sea Facebook, Instagram, que sea TikTok, que sea LinkedIn, que sea incluso OnlyFans. É dicir, que sea calquera red social, tanto de pago como non de pago. É dicir, imagen que subes, imagen que non é túa. Eso queres que lle pertenezca a outra persona? Esa é a pregunta que te tens que facer. Cando algo é gratis, o produto eres ti. Eso te lo que meter na cabeza. Cando algo é gratis, ti eres o produto. Eres ti. Facebook é gratis porque o produto eres ti. Instagram é gratis, é que o produto eres ti. Darte de alta en OnlyFans é gratis nas primeiras fases, é que o produto eres ti. Tinder é gratis, o produto eres ti, obviamente. Eu opero con todas as redes sociales, porque temos clientes de todo tipo, para todo tipo de redes sociales. Cando algo é gratis, ti eres o produto. E a pregunta, canto vales ti? Canto vales? Realmente, esos likes que conseguimos con esos vídeos, para quen son? Non son para ti. Non son para ti. Son para min. Por que son para min? Porque eu compro os teus datos. Sabedes que Facebook e Instagram ten un apartado que é o Ads, verdad? Conocédela, esa parte? Sí ou non? Porque se a conocedes tampouco vos quero dar o rollo con isto. Conocedes a parte de Ads? Non, vale. A parte de Ads é a versión de pago, é a versión publicitaria. En esa versión publicitaria hai 3 formas que eu teño de chegar a vos co que eu vos quero enseñar. E eu pago por chegar a vos. Vale? E como fago? Nos, en Hidra, temos unha compañera que é socióloga especializada en comportamento de consumidor online. Fijadevos a especialización, socióloga especializada en comportamento de consumidor online en redes sociales. Fijadevos a pasta que dá eso para que haxa un máster en esa parte. Vale? Pois aí vamos a perfiles. Eu que busco? Busco chicas. Imaginadevos para Shein. Sona vos Shein, verdad? A todos, vale. Shein, que busco? Busco chicas entre 14 e 17 anos que teñan un presupuesto para roupa de non máis de 25 euros. E con esos 25 euros que queiran comprar un montón. E a vez que sean chicas atrevidas, que sean desinhibidas. E ademais que teñan comunidades superiores aos 600 seguidores. Xa vou a poñer comunidades pequenas. E que vivan en Lalín. E iso me costa 8 euros. E aí estás ti. Estás ti. Estás ti. Porque vos sodes o produto. Vos sodes o produto. Esos likes sirven para que eu, como agencia, vos identifique, porque Facebook non vive de vos, Instagram non vive de vos, TikTok non vive de vos. De vos viven as marcas e vivo eu. Porque eu pago polos vosos datos. E vos identifico. Para que? Para chegar a vos. Para que? Para que gastedes a vosa pasta nas empresas que me pagan para publicitarse. Ese é o negocio, chicos. Ese é o negocio, ese é o que hai detrás das redes sociales. Para vos é un canal de comunicación, para nós é unha forma de ganar pasta. O que subes é negocio para nós.
canto máis likes consigas, cantos máis, é negocio para nós. Cantas persoas pensades que viven realmente en España de redes sociales? Cantas? Porque esa é outra. Eso é unha pena que non o traiga, pero bueno, nos traballamos con catálogos de Instagramers, de TikTokers, de Facebook, de YouTubers. A media cobran 8 euros por unha publicación. A media cobran 8 euros por unha publicación. Ibai, hai un. Rubius, hai un. Amancio Ortega, hai un. É casi imposible vivir das redes sociales de forma profesional. Casi imposible. Esas comunidades que pensamos que generamos, en un futuro, un 80... Mira, me aventuro a decirvos que as comunidades de España, a día de hoxe, só un 2% van a conseguir profesionalizalas. O resto, o tempo que invertimos aí, se o mirades como negocio, está tirado, vos di alguén, vos lo di unha publicista, ese tempo está tirado. A media está en 8 euros por publicación. É dicir, que che pagan 8 euros, pero que hai detrás? Detrás hai que tes que recibir un produto, que tes que facer boa fotografía, que tes que testear, que tes que editar esa fotografía, que tes que conseguir que teña likes, e que, como eso non teña conversión, non hai outros 8 euros máis. En serio? Vale a pena? Vale a pena. Conocíades esta información? Non a conocíades. Claro, é que Madame de Rosa, Ibai, é dicir, hai un. É verdad que hai Instagrames en este momento que cobran... Canto está cobrado? A ver, o último. O último foi Mario Vaquerizo, que o contactamos fai 3 semanas. Canto cobraba? Cobraba 400 euros por un vídeo. Mario Vaquerizo cobra 400 euros por facer un vídeo dunha marca. Canto pensas que vas a cobrar ti con esa comunidade que tes? O sea, canto pensas que vas a cobrar? Non hai negocio aí, Despois, eso sirve para que fagamos negocio nós, para que Mario Vaquerizo, ou quen sea, ou Ibai, no medio da partida che mete a publicidade. É que ti compres. E menos mal que non se meteu no xogo online, porque eso sí que é eso sería outro tema nas redes sociales. Pola miña parte, que vos quede claro eso, cando é gratis o produto eres ti, sea o que sea, ti eres o produto, cando algo é gratis. E despois, que o que publicamos en redes sociales é para que outros ganen pasta con nós. Olvídate, non che vai valer para outra cousa. A parte de socializar, a parte de generar unha imagen, pero que esa imagen, ti pensa canto tempo lle dedicas. A nivel de rentabilidade, cal é a rentabilidade das vosas redes sociales? Non, pregunto, cal é? Cal é a rentabilidade das vosas redes sociales? Pois cando algo é gratis, quen é o produto? Pois mil gracias. Podedesme contactar por Facebook, por Instagram, por LinkedIn, tedes aí as nosas redes sociales. Calquera cousa que vos poida axudar, sempre estou disponible no teléfono, desde o punto de vista de marketing, obviamente. Desexo-vos moi boa vida, é o que vos podo deixar. Boa vida. Gracias. Sí. Pois calcúlalle. É así. Sabedes, hai unha última cousa. Onde está a pasta? A pasta está nos ingenieros informáticos. A pasta está nos que estudian programación.
A pasta está aí, no estudio. A parte está na especialización. O sea, por subir unha foto, non vamos a vivir de subir fotos, Ojalá, porque, digo vos, eu estudiei marketing, me especialicei en publicidade, comunicación, non hai pasta aí. Hai desde a formación, e esa formación aplicala a outros. Perdón, era só esa.